traballo que hai detrás dunha carreira é acabar un ano e empezar o día seguinte xa programando a carreira do ano que seguinte. Este ano, pois, os voluntarios fixeron a carreira. Eu estou aquí como cara visible e a asociación está tamén como cara visible e tanto patrocinadores como entidades como o Concello ou Diputación e Xunta cada vez se involucra máis, pero o traballo e o mérito todo é dos voluntarios e sácome o sombreiro con eles, que, como ben decía antes, non había que estar de encima deles, fixeron o seu traballo genial, aportabanlle, integraban a xente que viña de fora para que se sentira a gusto, animábanos e iso dalle un valor añadido á prueba. E os participantes que veñen é algo que nos fan chegar a nós. Ano a ano estamos crecendo, non cabe duda. As críticas son sempre positivas, moitas veces, como en todas as pruebas, hai nas constructivas e sempre son para crecer máis, pero o noso objetivo agora é ser campeonato ultra de España. Pois arrancamos a tope por aí abaixo, porque arrancou José diante, pero moi rápido, e bueno, marchamos os tres hasta cerca da caseta, fomos tres xuntos, e pois nos quedamos Darío máis eu solos, e fixemos casi toda a carreira a pouquiña distancia, pero os dous diante. Eu ao principio encontrei bastante ben, pero bueno, depois a verdade que sí, que o maratón fixo bastante largo, moi acalambrado, e bueno, gracias á zona do río, que nos iba refrescando, permitirnos recuperar un pouquiño. Bueno, pois a chegada hasta o último momento non sabía, porque como viña tan tocado, pois nada, na última, cando vin a primeira pancarta, mirei hacia atrás, vin que viña solo e xa, bueno, xa son os últimos 200 metros que poder disfrutalo, que é verdadeiramente onde disfrutas a carreira. Pois, primeiro, darlle gracias aos voluntarios e a toda a xente da organización, que sin o traballo deles isto non sería posible, e toda a xente que, pois nada, que se anime para o ano a vir, porque este é un auténtico carrerón que hai que disfrutalo, é unha das mellores carreiras de Galicia, sin dúda. Detrás de todo isto hai moitas horas de entreno, moitos días no monte e moito esforzo, pero tamén moito desfrute, de desfrutar da natureza e de correr cos meus compañeiros da grupeta e salir os findes por aí desfrutando do bo tempo e desta terra tan bonita que temos. Pois salvo, na primeira baixada xa me coloco primeira e a partir de aí aguantar e mirando para atrás de vez en cando a ver se viña alguén e nada, no kilómetro 30 xa na subida de arriba de todo, desde arriba vexo que non hai ninguén detrás e intentei ir a acabar antes de 6 horas, pero bueno, non o conseguín, pero quedará para o ano que ven, haberá que repetir.
los primeros tramos salí intentando tirar un poco el primer kilómetro delante, pero ya pronto se puso Carlos delante y la verdad es que las 2 primeras horas de carrera de él fue mucho más rápido, la manera en que subía iba a un ritmo estratosférico y me dije, vamos a guardar un poco porque si no reviento en 10 minutos. Mira, en el kilómetro 20 y pico me dijeron que él me llevaba 10 minutos de ventaja y de allí en 10 kilómetros le recorté la mitad del tiempo. La llegada para mí fue muy especial, porque bueno, llevo un año así con un par de carreras que no salieron bien de todo y tal, entonces necesitaba ya por fin hacer una y hoy además estaban aquí un montón de compañeros de equipo apoyándome, entonces fue increíble. Además está la plaza de Mondariz llena, un mogollón de gente animando, o sea que es espectacular. Bueno, como digo, era mi primera vez en Orixes y es una de las carreras más bonitas de Galicia, sin duda. Yo que he hecho bastantes, vamos, la pongo entre las 3 mejores sin dudarlo. Kilómetro 50, xa cando pensei que xa non había máis subidas e quedaba aínda, tira para e o que estaba arriba no cumio dicía quédache nada, chega hasta aquí, e xa baixando. E todos miramos para arriba, todos que viñan detrás miñas, iban dicindo o mesmo, pero onde está o final? Por fin conseguí o meu obxectivo, que era acabala, de sensacións boas, o recibimento por parte de todos foi unha experiencia que non esperaba, por iso animeime a saudar ao público, a organización.